primeiro de todo, moitas grazas por virdes, por esta tarde tan quente de case de verán, e que podamos reunir tanta xente aquí, non? E grazas tamén, sobre todo, a Manuel por prestarse a presentar o libro. Penso que sobra presentalo, porque aquí en Vigo é un autor, supoño, que de bastante renome, coa chea de libros que xa levas ás costas, e sobre todo para nós, como editorial pequena que somos, editorial bastante nova, que levamos 2 anos e medio no mercado, poder contar con esta novela, e máis co feito de que poida ser unha triloxía, é realmente importante. Na miña parte, como editor, tocoume primeiro ver se a novela valía ou non valía cando chegou ás nosas mans como borrador, e realmente o que foi é catar un pouco, como fago con todas as novelas, para ver se realmente ten calidade, se realmente a historia ten fundamento, e despois xa pasar a editala. Nesa primeira cata, nesa primeira lectura, quedei realmente sorprendido por varios motivos. O primeiro de todos é que a calidade da ciencia ficción en galego en xeral está moi baixa. Entón, topar cunha novela que realmente sí que ten uns estándares de ciencia ficción, o que é a ciencia ficción, potentes, sorprendeume para ben. E a partir de aí, a calidade lingüística, a minuciosidade que ten tamén de léxico, non sei, a min sorprendeume para moi ben. E polo tanto poder traballar con esta novela foi máis pracer que outra cousa, máis pracer que traballo. Ademais, iso tendo en conta que Manuel, para poder traballar con el, é moi bo. É unha maravilla, sempre se presta, sí, non hai problema, todo é positivo, non hai impedimentos, como si ten pasado con outros autores ou autoras que non permiten modificar determinadas cousas da novela. No caso del, non, estaba moi aberto a calquera tipo de cambio, que realmente non foi preciso, non? Os cambios que levou a novela foron bastante mínimos, foron máis de estilo ou de vocabulario concreto, evitando repeticións, que non meterlle man realmente a unha novela. E iso di moito dun autor. Di moito en varios sentidos. No primeiro é no coñecemento que hai a hora de poñerse a escribir, porque se nota que detrás desta novela hai traballo, hai investigación, pero tamén no sentido de que ten bagaxe, de que sabe escribir, de que non é un autor novel que de casualidade saca unha novela ou que ainda está empezando e non sabe como escribila. Non, é un autor que ten bagaxe. Entón, para nós, realmente é unha honra poder contar con esta novela, coa posibilidade dunha triloxía desta calidade, e ademais en galego, que parece que a día de hoxe é máis unha batalla que poder publicar en galego, poder ter novela boa en galego, é máis unha batalla que un feito consumado, non? Entón, penso que despois de botar tanta flor, que che toca a ti... Pensei que ibas a decir despois de tanta flor, ahora toca... Non, se tal despois debatemos. Está ben. Bueno, nada, grazas por virdes. A ciencia ficción en galego é un cisne negro, unha rara avis, realmente. Grazas a Gonzalo e a Maribel, como sempre, por acollernos. Grazas a do Pazo e a Alba por non sei, pola fe que puxestes na miña novela, que é unha fe e unha confianza dignas do xénero que nos ocupa, realmente, de ciencia ficción, máis que de outra cousa, porque enseguida aceptaches as novelas sen ningún tipo de reservas. Eu que sei, non sei canto meterme nos detalles, pero bueno, sí quero comentar un par de cousas. A primeira, que temos unhas galletas aquí, vale? Esa é a primeira importante, un detalle técnico que como para destacar, porque hoxe completo a miña 54ª volta ao sol,
E, bueno, penso que é un motivo para traer unhas galletiñas de astronautas e de cohetes, xa que estamos a falar de ciencia ficción, parecíame oportuno, entón, os que estades aquí, se despois queredes levar unha galleta, estades convidados. Se non queredes, tamén, non hai fallo. Eu que sei, falando de voltas ao sol, decir que o primeiro libro adulto, sen dibuxos, vale, que eu lin na miña vida, debía ter 12 anos ou por aí, foi Un anel ao redor do sol, vale, de Isaac Asimov. E ese, penso que esas lecturas imprimen carácter. Ainda que eu empecé a escribir como escritor, digamos, noutro xénero, a negra ou policial, o certo é que a ciencia ficción forma parte da miña mochila lectora e do meu interese como escritor. Non sei, a miña infancia está inzada de Asimov, de Bradbury, de Kadik, de, non sei, de Stanislav Lem. Digamos que o Trickstar, este libro, é, para empezar, unha pequena homenaxe a aquela idade de ouro da ciencia ficción dos anos 40, 50, 60, no que a xente, bueno, os clásicos, Asimov, Campbell, publicaban por fascículos nas revistas da época, vale, en Astounding ou todas aquelas. Trickstar bebe un pouco daquelas fontes, no? Trickstar, a personaxe principal da novela, a piloto Julie Alban, filla, se quere, bueno, descendente directa do Lucky Star de Asimov, do Ion Tichy ou o piloto Pirks de Stanislav Lem. En fin, o primeiro que se pode decir da novela é que efectivamente é unha pequena homenaxe a aquela ciencia ficción dura, a ciencia ficción canónica, digamos. Que é Trickstar? Unha novela de aventuras, para empezar. Eu casi diría un western. Ainda que habitualmente usamos a expresión space opera, é dicir, unha especie de, non sei, de ópera espacial, vale. En realidade é máis ben un western, non? Porque o espazo, como o mar ou como o amor, é un territorio onde non chegan as leis dos homes, onde para sobrevivir pouco importan os protocolos ou as leis, sino que é necesaria, bueno, pues certa audacia, certa astucia, certa capacidade de supervivencia. Digamos que ademais de Lucky Star ou Ion Tichy ou piloto Pirks, entón Julie Alban tamén é, non sei, Rooster Cockburn en Valor de Lei, ou Will Kane en So ante o perigo, ou Tuco no Home sen nome. Eu creo que se alguén busca unha novela de ciencia ficción deste tipo, entretida, a modo de eso, de western espacial ou de space opera, Trickstar pretende cumplir esas expectativas. O que pasa é que eu non podo, é que non son capaz, é dicir, eu non podo escribir unha novela de aventuras. Podo escribila, pero non só unha novela de aventuras. Non podo evitar deitar debaixo de todo o que escribo unha feroz crítica contra todo o que se move, contra todo o que non me apetece, digamos, tolerar, ou todo o que non me gusta. Entón, o seguinte que me preguntan ás veces sobre o Trickstar é, coño, por que no ano 2076? Quero dicir, pon ano 2200 e así todos mortos, ninguén xa tanto ten, ninguén vai... Que pasa? Que os que naceron hoxe, a xente que está a nacer agora, vaime afear todos os erros que eu cometa na miña novela. Aí equivocaches. Iso non está. Iso non foi así. Eu non, eu creo que para 2076 un pouco de sorte non me vou enterar dos erros, xa non me decatarei dos erros, pero a ver, a razón de ambientala nunha época tan próxima, se se quer, tendo en conta que é ciencia ficción, é que no fondo do que quero falar, ainda que disfrazado unha novela de aventuras, como sempre, do que quero falar é do que temos diante, do que nos está a comer por un pé, non sei, do cambio climático, da crise demográfica, da gobernanza dos gobernos mundiais que están a ser sustituídos diante dos nosos ollos por poderes económicos. Temos ao Elon Musk e ao Trump gobernando o país máis avanzado, non sei, do mundo, que son pura franquía de poderes económicos. E isto que está a suceder agora, digamos, eu presumo que vai a ir a máis. Entón, o que propoño é unha especie de goberno mundial baixo a cúpula ou paraguas dunha estrutura equivalente á ONU, pero que se chama consorcio, que non é outra cousa que en realidade que unha especie de, ou non especie, que unha xunta de accionistas. Un consorcio. Técnicas de edición xenética que nas próximas décadas van a traer absolutas revolucións en termos de bioloxía, de
non sei, de revolucións médicas. Non sei se para todos ou só para os que teñan cartos, ese outro debate que está na novela. A inteligencia artificial. Quero decir, Trickstar é unha novela de aventuras? Sí. Que falo? Quero decir, unha novela de aventuras de ciencia ficción? Sí. Pero de que falo? Do que nos está a suceder hoxe. Do que, digamos, do que calquera cun pouco de, non sei, xa non digo intuición, sino de simple sentido común pode sospeitar que nos agarda como a quen día a volta da esquina. Non sei se hai aquí alguén moi friki, moi fanático da ciencia ficción a quen lle interesen moitos máis detalles, pero tampouco quero, digamos, pararme nos aspectos máis técnicos. Eu creo que como así idea xeral do que é a novela sería suficiente. Por suposto, despois atendemos preguntas. Creo que aquí o jefe tiña un par delas para facer e despois, se queres, contestamos. Unha sama eliminaches que por que tan próximo. Eu imaginei que era ese o motivo, porque realmente a ciencia ficción, este tipo de ciencia ficción, non traballa moi a longo prazo. Podemos pensar en Ubik, de Philip K. Dick, podemos pensar en moitas outras novelas da ciencia ficción dura, como ben dixeches, que a proxección son 30, 40, 50, 70 anos, non moito máis. É realmente para poder criticar, que ese é o afán básico dunha novela de ciencia ficción, criticar a realidade na que estamos vivindo. Entón, fora esa pregunta, teño outra que é máis que unha pregunta, unha reflexión que me chamou moita atención da novela, que é as relacións que se establecen. A pesar de ser unha novela de ciencia ficción onde moitas veces as relacións quedan sempre supeditadas, ou incluso nas space opera onde as relacións son únicamente entre personaxes moi próximos, aquí sí que hai ben tecido e moi tecido unha serie de relacións profundas, e non solamente relacións amorosas, relacións paterno-filiais, senón incluso relacións xa non humanas, senón entre seres humanos e inteligencia artificial, máquinas, non? E xa digo, chamoume moita atención porque realmente son moi lector de ciencia ficción e non é o habitual. Por qué? Eu creo que, bueno, primeiro porque me gusta, porque propendo a elo, é dicir, a introspección psicolóxica para min é unha parte fundamental da escritura. Entón, creo que hai algo natural en, digamos, na miña forma de escribir que propende ese tipo de, digamos, de desenvolvemento da historia, non? Que afecta as relacións entre seres humanos. En segundo lugar, porque me interesaba moito o contraste entre ese aspecto máis emocional e o aspecto máis frío, máis aséptico, máis científico do espazo, non? A supervivencia do espazo. Julie Alban, a piloto Julie Alban, é unha muller só no espazo, donde conta coa súa única, digamos, inteligencia e enxeño para sobrevivir ante dúcias de problemas que se poñen por diante. Pero non. Os seres humanos somos altamente en contra do que o turbocapitalismo nos vende, perdón pola chapa política. Os seres humanos somos animais altamente sociales. Entón ese factor ten que estar aí, non se pode obviar. Hai varias reflexións por parte da persona, non, do personaxe principal de Julie Alban acerca de eso, do aséptico que é o espazo, non, do neutro, non, a comida que non sabe a nada, non, todo sen, digamos, sen decorado, o minimalismo levado ao extremo. Entón, onde está digamos, a carga está no emocional. E aí, claro, hai algún capítulo mesmo no que, bueno, digamos, hai certo clímax emocional, non que, sin facer spoilers, pois a personaxe, digamos, enfróntase a un conflito, digamos, a un problema que non pode resolver e que lle supón. E o aspecto da inteligencia artificial tamén me parece sumamente interesante, claro. No fondo, estamos a asistir xa a esa singularidade, non, que describía o matemático Turing, vale, cando decía, chegará un momento en que non saberemos distinguir se estamos a conversar con un ser humano ou cunha máquina, non? Nese momento se producirá eso que el chamaba singularidade de Turing, non? O test de Turing, e, bueno, digamos, teremos que tratar as máquinas, as inteligencias artificiais, chamémoslle como queirades, dun xeito, bueno, pois, indistinguible de como tratamos a outros seres humanos, porque non somos capaces de distinguir se estamos diante dun ser humano ou dunha inteligencia artificial. Isto xa está a suceder, isto non é ciencia ficción, isto é
hoxe. Entón, claro, isto tamén resulta terriblemente, non sei se inquietante a palabra. Probablemente nos adaptaremos con facilidade a ese contexto. Probablemente ese será o menor dos problemas. Pero sí que a Verne, xa lle pasou a Philip K. Dick, xa pasou claro. Ou temos películas agora, non, fantásticas que exploran tamén este mesmo fenómeno, non? Eu creo que é moi interesante e que acaía moi ben, digamos, a esa parte, a esa subtrama que ten que ver co desenvolvemento dunha inteligencia artificial, non, que aparece na historia e que funciona como o Sancho Panza do Quijote, non? Funciona como ese personaxe subalterno que fai contrapunto, non? Con Julia Alban, claro. A min dentro da novela unha cousa que me quedou así un pouco, que supoño que explorarás en novelas posteriores da triloxía, é en que momento se dá ese salto a marchar da Terra e cal é realmente ese, non sei, ese clic, non? De temos que imos traballar para ir. E cal é, non, porque sempre no que é o ser humano sempre hai un algo que impele a facer. Sí, claro, ou ben a beneficio económico ou ben a supervivencia. Eu creo que son os dous grandes motores das exploracións do ser humano. A proposta que fago é bastante realista, no sentido de que, en principio, a historia parte dunha situación no que hai unha especie de pequenas colonias nas que se extraen determinados minerais a modo de, digamos, de obtención de rendementos económicos, pero sin unha clara vocación de, digamos, de expandirnos. É moi difícil sair do planeta Terra. É moi difícil. Calquera que lle preguntes vaiche dicir que é terriblemente difícil, que estamos moi lonxe de ter a tecnoloxía para sair do planeta. Básicamente porque somos moi fráxiles en termos de seres vivos, estamos expostos a gran cantidad, e non falo da falta de oxígeno que podes levar un traxe espacial e unha nave con oxígeno, non falo diso, falo de outras cousas, da radiación cósmica, de moitos, digamos, problemas biolóxicos complexos que impiden a día de hoxe marchar do planeta. É dicir, a milonga de Musk dicíndonos que vamos ir a Marte ali a fundar colonias, de entrada calquera que teña dous dedos de frente e un pouco de información vai che dicir que hoxe é imposible. Entón, xustamente a trama desta historia parte dese clic, dese momento no que se produce un cambio tecnolóxico que permite, digamos, sorpasar ou soslayar esas limitacións biolóxicas que fan que non sexamos quen. Ou si somos quen, pero que nos resultaría terriblemente complexo ou difícil, ou en termos de supervivencia inabordable hoxe en día, sair ao espazo. Nese momento en que se produce ese avance tecnolóxico, que é, digamos, o meollo, o miolo, o núcleo da historia do Trickster, é cando, claro, pues se abre esa posibilidade. E unha vez que se abre esa posibilidade, a ver, eu na novela o propoño, digamos, desde o punto de vista de que o planeta está petado, e entón, como está petado, non queda outra, pero en realidade, probablemente, a cousa sexa, en realidade, máis sinxela. Si chega a producirse un avance tecnolóxico que permita poñer un pé con certa seguridade máis alá do planeta, simplemente farémolo porque podemos facelo. Cando poidamos. Porque o ser humano é así. E realmente, ligado a todo isto, o que comentabas, que somos tremendamente frágiles, unha das cousas que sí se desenvolve na novela, que é crucial na novela, é precisamente as dificultades que teñen os pilotos desta novela, que é realmente onde está a problemática e, penso eu, o celme da novela. Claro, de feito, falando da gobernanza mundial por franquías de multinacionais, o que propoño é unha especie de escenario case apocalíptico no que os pilotos son carne de cañón. É dicir, supervivencia media de poucos anos, pero rendibles. Entón, mandámoslos a morrer, pagamos ben, pagamos as familias, pero sabendo que son misións pouco menos que suicidas, que teñen, digamos, unha expectativa de vida de uns poucos anos. Este é xustamente o punto de partida, este levar ao extremo digamos, este esclavismo capitalista que nos porque claro, estamos sometidos a este tipo de sociedade que na que prima a obtención de beneficios. É relacionado con isto precisamente o que son os beneficios económicos e os que non, como chegan a este punto de ter pilotos
ter, por outro lado, persoas que desenvolven a tecnoloxía, non? Que poñen a punto as máquinas e que preparan todo iso. E realmente pareceume moi interesante, porque aí está a crítica, en certa maneira, ao capitalismo, de que estes novos pilotos, estes novos enxeñeiros, son cada vez están cada vez menos preparados. Menos cualificados. Sale máis barato, sale máis rendible, non? Formalos menos, morren un pouco antes, pero bueno, como hai moita xente querendo marchar do planeta, claro, é puro capitalismo, pero é como funciona hoxe en día xa, quero dicir, está posto, digamos, noutro decorado, pero é como funciona hoxe o asunto. É que me lembro moito a educación. Podemos extrapolar isto a calquera ámbito actual, sí, a sanidade, sí, claro, sí. Sí, non sei. Unha curiosidade desde o punto de vista de estrutura que me olvidei comentar antes é que, al igual, do mesmo xeito que na idade de ouro da ciencia ficción que publicaban por fascículos naquelas revistas, non? Asimov e Campbell e compañía, hai unha pretensión que é novidosa para min como escritor, non sei se vos decatastes na revisión editorial, que consiste en que a maioría, non todos, porque non conseguín facelo en todos, pero a mirande parte dos capítulos son case historias autorresolutivas. Con principio, clímax, nudo, digamos, e desenlace. Funciona a modo, podería publicarse, digamos, Iso creo que é un dos acertos da novela, que funciona realmente moi ben, porque o seren historias pechadas, que tamén ligan co que ven despois, axuda a que teñas máis tensión narrativa para despois querer continuar lendo. Eu creo que foi un dos acertos máis grandes desta novela. Entre outros máis, porque, xa digo, a min que teño que peneirar bastantes, esta non foi precisamente unha máis, senón unha realmente boa. E tiña unha última pregunta, e despois abrimos a público. E comemos as galletas. Que precisamente para pechar da mesma forma coa primeira que che fixen. Estas relacións. En toda a novela hai relacións tremendamente potentes, tremendamente fortes e tremendamente ben construídas. Salvo unha, que é a relación que ten a piloto co fillo. Que era unha relación moi forte, pero no momento en que o fillo desaparece da súa vida, parece que desaparece por completo. Que xa non hai interese de ningún tipo, aínda que lle queira profundamente. Hai unha sublimación, ese o mecanismo de defensa de Alban, o meu intento, digamos, hai un trasunto de sublimación entre o seu fillo e o seu novo fillo, do que non podo decir nada máis para non facer spoiler. Claro, digamos, non sei canto conseguín, pero a idea era xustamente esa, negalo, non agochalo, non? Desaparece porque isto é insoportable, e de feito hai un capítulo un pouco onírico, que non queda claro moi ben se é certo, se non é certo, se é unha ensoñación, se é froito, digamos, de algún tipo de estupefaciente necesario para sobrevivir ao espacio, no que digamos, lanzo esa idea, e que ao final da novela se sustancia, sí. Que é esa sublimación entre o fillo perdido e a aparición dunha nova relación que pode suplir, digamos, a ese fillo perdido. É intencional, claro. Eu me imaginei, por iso era a pregunta, non? De claro, por que todas é difícil son tan... difícil non facer spoiler, entón hai que contar así todo como un misterio. Dale. Pregunta non teño. Podría dicir eso, teño unha reflexión, non? Eso, que é space opera, que é sempre unha cousa de agradecer hoxe en día. Non sei, diz que dos baseado, sobre todo, bueno, baseado en homenaxe aos clásicos, non? Claro, últimamente o space opera que teño lido é este de Becky Chambers, así, non sei se o consideras, que te parece? Que tamén moito sobre relacións... Sí. A ver, a ciencia ficción, case toda a ciencia ficción está moi relacionada, digamos, ao final movémonos nun xénero relativamente pechado. Eu víndonos, si queres, a referentes un poquinho máis actuais, sempre se me ocorre o mesmo exemplo que o Mark Watney de The Martian de Andy Weir.
é máis un Robinson Crusoe que unha space opera, por eso falaba do western, non? Ainda que é fácil describila como unha space opera, non é exactamente unha space opera no sentido de que non é un gran decorado con moitos personaxes, o imperio, non? Os rebeldes, non é ese tipo de space opera, máis ben un western, non? Ou se o queres como fai, non, Andy Weir en O Marciano, un Robinson Crusoe, non? Porque ao final Julie Alban é un revisitar un pouco o mito do Robinson Crusoe, non? Máis que space opera como así canónica, sí. Bueno, fantástico, podemos botarnos as bolechas, entón, sin problema. Moitísimas grazas por vir. Non sei.